existen condicións objetivas para convocar unha folga xeral. Mantemos esa reivindicación e denunciamos a actitude de entreguismo e de colaboración que siga a manter o sindicalismo español representado por Comisións Obreiras e UGT. A pesar dos ataques á clase traballadora, eles siguen confiando na súa política de colaboración co poder que para o único que serviu foi para desmobilizar a clase traballadora e para perder dereitos. Hai que denunciar que a estas alturas da legislación eses partidos da teórica oposición e da esquerda española aínda non promoveron ningún proxecto de lei pa tirar abaixo as contrarreformas do Partido Popular nin pa tirar abaixo a lei Mordaza. De non ser pola Revolución de Outubro, o proletariado a nivel mundial non tería avanzado na mellora das súas condicións materiais de vida e de traballo tanto como fixo. Con todo, estes anos de saqueo baixo a coartada da crise capitalista demostráronos de maneira brutal que ningunha conquista é irreversible no capitalismo. Que ningún dereito será definitivo nin permanente mentras o empresariado e a banca, mentras o capital sexa quen detenta o poder real. Constatamos, pois, neste 1º de maio, de que a loita de clases está viva, moi viva. Manifestamos, pois, a nosa firme solidaridade con todos os traballadores e traballadoras e con todas as nacións do mundo vítimas deste capitalismo depredador e agresor. E reafirmámonos na nosa firme vontade de seguir a loitar pola conquista dunha sociedade galega máis xusta, libre, solidaria e igualitaria nunha patria galega soberana. Viva o 1º de maio! Viva a clase obreira galega, viva o internacionalismo proletario, viva Galiza Ceibe e socialista. Viva!